Nesta noite de venres marchamos ata o Barbanza, hoxe é a noite do Concello de Boiro. Xa temos aquí no plató do Contrastes os candidatos do Partido Popular, do Partido Socialista, do BNG, de Boiro Novo e de Esquerda Unida. De contado, Contrastes Boiro, aquí en Canal Rías Baixas. Que tal, saudos? Moi boa noite. 25º debate electoral aquí en Canal Rías Baixas que dedicamos ao Concello de Boiro. Nas redes sociais poden vostedes tamén participar empregando o cancelo Contrastes Boiro. Agora, con noso compañeiro Fran Couselo, repasamos a situación política deste Concello. O Concello de Boiro ocupa unha superficie de máis de 86 km². A súa poboación medrou lixeiramente, situándose nestes momentos nos 18.976 habitantes. No 2019 o Partido Popular perdeu a maioría absoluta. Os populares mantiveronse como primeira forza, pero deixaron no camiño dous edís, quedando con 7. Sumaron ao seu favor 4.076 votos. O Partido Socialista medrou pasando de ser a cuarta forza a situarse como segunda, con 5 concelleiros. Os socialistas contaron coa confianza de 2.865 veciños. O Bloque Nacionalista Galego mantivo os dous representantes que tiña, grazas a 1.188 papeletas. Boiro Novo mantivo tamén un edil, neste caso colleitando 709 apoios. Tamén obtivo un concelleiro a Iniciativa Cidadá de Boiro, con 670 votos. Por último, no pleno sentou tamén un concelleiro de Ciudadanos, neste caso grazas a 606 papeletas. A participación medrou 3 puntos, superando o 66%. Deste xeito, o socialista José Ramón Romero foi elixido alcalde, co apoio do Bloque Nacionalista Galego, Boiro Novo e Iniciativa Cidadá. Nun primeiro treito de mandato, Martiño situouse á fronte dun executivo en minoría, formado só polos seus. A finais de 2021, o goberno convertíase en tripartito, tamén en minoría, ao integrarse nele a edil de Boiro Novo, Dores Torrado, e Carlos Rodríguez Muñiz, ata daquela líder de Ciudadanos, que se converteu en concelleiro non adscrito. Neste 2023 o Partido Popular renovou o seu candidato. Os populares apostan nesta ocasión por Fernando García Dieguez. Tamén hai novidades en Iniciativa Cidadá. O histórico Manuel Velo cedeulle o testemunho a José Antonio García. No Partido Socialista repite José Ramón Romero. Tamén segue á fronte do BNG Raquel Suárez e Dores Torrado en Boiro Novo. Ademais, preséntase unha nova candidatura neste concello, a de Esquerda Unida, encabezada por Néstor Sieira. Pola contra, confírmase a desaparición de Ciudadanos. Bueno, pois de contado escoitamos aos candidatos e candidatas que participan neste debate. Antes imos coa ausencia desta noite. Trátase de José Antonio García, o novo líder de Iniciativa Cidadá de Boiro. Segundo nos indicaba, non pode participar neste debate, nesta xornada, por motivos de traballo, algo que nos, por suposto, lamentamos. Agora saudamos e escoitamos as primeiras mensaxes dos candidatos aquí presentes neste Contrastes, comezando polo candidato do Partido Popular, Fernando García. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos a aquela cámara. Boa noite. Pois nada, nestes 4 anos de goberno do Partido Socialista é un goberno de parálisis, de falta de xestión, 4 anos onde un pacto de perdedores levou a Boiro o período máis pobre en inversións na historia da democracia. Nestes 4 anos, a segunda poboación do Barbanza pasou o furgón de cola nas inversións de outras administracións. 4 anos de deterioro nos servicios municipais, como a recollida do lixo ou o servizo de axuda no fogar con 150 persoas na lista de espera. 4 anos de abandono do rural, 4 anos dun goberno virtual onde as fotos e as poses para a galería, como razón de ser da política municipal, o maior estilo do Pedro Sánchez. 4 anos de promesas incumpridas, de mentira en mentira. 4 anos de soberbia, rencor e persecución a todo aquel que non lle ría as ocurrencias. O alcalde, a policía local, os clubs e un grupo de mulleres maltratadas sufriron a soberbia deste alcalde. 4 anos de pufos aos provedores,
mentras tiramos os cartos en caprichos como unha porta de 8.000 euros para a alcaldía. Grazas, señor García, completou xa eses tan só 60 segundos, de contado seguimos escoitando o candidato popular. Agora imos coa quenda do candidato do Partido Socialista, José Ramón Romero. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Moi boas noites, eu son José Ramón Romero Martiño, son o actual alcalde de Boiro dende o ano 2019 e o candidato a revalidar esta alcaldía polo Partido Socialista. Estes 4 anos que estivemos no goberno, dedicamos ás persoas e aos servicios, non? 4 anos nos que logramos traer de novo a Boiro o progreso. Gracias ao traballo en equipo, hoxe temos uns servicios sociais de primeira calidade, sirveu a coordinación en todas as entidades sociales e a delegación de servicios sociais o mismo que co ensino, non? Porque a educación non só é facer obras nos colexios, non? Sino que temos un programa municipal de educación integral que vai dedicado á saúde física, mental, emocional para os nosos rapaces e rapazas. Pero tamén un goberno progresista que tamén fixo obras con sentido, obras escoitando a venciñanda e atendendo as súas demandas e as súas necesidades. Levamos o abastecemento da agua a Bealo, fixemos un parque infantil... Romero, xa completou tamén eses 60 segundos, imos agora coa candidata do Bloque Nacionalista Galego, Raquel Suárez. Moi boa noite, ten vostede 60 segundos aquela cámara. Boa noite. Ben, como sabes, estamos ás portas dunhas eleccións municipais e agora é o momento de abrir un tempo novo para o Concello de Boiro. Temos unha nova oportunidade para que realmente se fagan políticas de esquerda no noso Concello e iso pasará se o BNG lidera o goberno. No BNG somos coherentes co que defendemos e co que propoñemos, como teredes ocasión de comprobar coa explicación que vamos a facer do noso proxecto, do noso programa ao longo deste debate, e dende o primeiro momento, dende o minuto 1, traballaremos para transformar Boiro en positivo. Faremos de Boiro un concello transparente, un concello democrático, coas portas abertas e cun trato igual para toda a veciñanza. Despois de 4 anos dun goberno inoperante, estamos convencidas de que Boiro merece máis e agora, por fin, é o momento do BNG. Grazas, señora Suárez. Imos coa candidata de Boiro Novo, Dores Torrado. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Boa noite. A verdade é que a entrada de Boiro Novo no goberno supuxo un antes e un despois, un punto de inflexión nesta legislatura. Non é que o digamos nós, sino que é o que nos di a xente na rúa. O noso grupo, en tan só ano e medio de goberno, con unha única concelleira e sin ter dedicación exclusiva nese goberno, tendo que conxugar a actividade profesional e a actividade política, fomos quen de conseguir feitos tan importantes como foi a reforma integral, reapertura e homologación da piscina municipal para probas deportivas, a rede de mobilidade sostible no noso concello, que, por certo, foi premiada pola Federación Galega de Ciclismo, e unha aposta firme e sólida polo deporte e polo apoio aos clubs deportivos, incrementando un 40% ou as subvencións destinadas aos clubs deportivos respecto á legislatura pasada. Unha mellora histórica nas infraestructuras deportivas e os equipamentos destinados ao clubs avalan precisamente a nosa xestión, nas que tivemos responsabilidade de goberno. Grazas, señora Torrado. Completamos esta primeira rolda de intervencións co candidato de Esquerda Unida, Néstor Sieira. Moi boa noite, ten vostedes 60 segundos aquela cámara. Esquerda Unida preséntase a estas eleccións municipais da mesma maneira que se presenta a todas as eleccións, co obxectivo de crear poder popular, co obxectivo de facilitar a participación de todos os veciños e todas as veciñas a participar na política local. O noso propósito é mellorar a calidade de vida das familias traballadoras de Boiro e para iso é imprescindible desarrollar uns servicios públicos de calidade, modernizando a súa xestión para poder garantizar os dereitos de todas e de todos independentemente donde vivan. Políticas de dependencia e de coidados, de vivenda e actividades tanto para nenos como adultos como para persoas maiores son políticas que fan que mellora a calidade de vida do conxunto da poboación e polas que nós apostaremos. Grazas, señor Sieira. Bueno, pois comezamos a falar, comezamos a debater entre os 5 candidatos aquí presentes. Imos arrancar falando de infraestructuras e urbanismo. Voulle dar a palabra ao candidato do Partido Popular. Se parece, comezamos facendo un poquinho un balance en materia de infraestructuras e urbanismo do que deron de si estes 4 anos que estamos xa piques de deixar atrás. Cando queira. Pois casi non podía falar nada.
O señor Martiño, na súa presentación, fala que levou a auga a Bealo. Parece que lle faltaron 4 anos. Que levou a auga a Bealo foi o Partido Popular, o equipo do goberno anterior. E máis, eu lle podría explicar os problemas que tuvo esa obra para levar a auga a Bealo. Pero, bueno, non sei se o saben os vecinos, non sei se xa o explicarán a vostede nas votacións. Que máis? Home, unha rotonda con un ancla e despois pintura. Pintura esgalla. Eso de verdad que subo moito. Despois intenta vendernos de que fixo o Club de Remo e a rehabilitación do Pazo de Goiáns cando foron obras que deixou licitada e firmados os contratos o Partido Popular. Pois esos foron os 4 anos desta legislatura. Sí, hai algunha obriña que van no plan de obras e servicios, pero, bueno, como xa dixen noutra ocasión, o plan de obras e servicios na Diputación ven sempre, sea quen sea o alcalde, aínda que o alcalde sea unha cabra, chega esos cartos para escoller as obras que lle corresponden ao Concello. Esa é un auténtico páramo, foron as obras de tal. En canto ao urbanismo, pois mire, tiña para aprobar o plan de urbanización do plan parcial de Barraña e foi incapaz de aprobalo. Meteu a pala, sin seguridade xurídica, con molestia dos propietarios, non se pagaron as indemnizacións, que era o momento de pagalas, cando se aprobaba o plan de urbanización, bueno, pues esa é tal, unha inseguridade xurídica total. Bueno, pois escoitamos ao candidato á reelección, Partido Socialista. Sí, no, o señor Fernando debe estar vivindo noutro pobo. A verdade debe pensar que está vivindo na Coruña. Nada, pois, mire, do Pazo de Goiáns está claro que, sí, deixaron licitado, pero, bueno, tuveron 8 anos para rehabilitalo e non fixeron absolutamente nada. Todo o contrario, perderon unha subvención de 500.000 euros para restauralo. Menos mal que chegou este goberno para poñer máis a obras e a rehabilitar e poñer o Pazo ao servicio dos boineses. Estaba claro que a súa intención era deixalo caer e, bueno, todos sabemos en Boiro por que querían deixalo caer. A auga de Bealo, pois, naturalmente, pois, claro que a fixemos nós. Fixeron unha primeira fase e nós o que fixemos a totalidade da agua en Bealo. O Club de Remo, pois, que dicir do Club de Remo? Si, deixaron licitado, pero recordo, señor Fernando, que o proxecto non tiña nin cristales, nin tiña instalación eléctrica, non tiña muros de contención, había, bueno, deixaron, sí, rápido e correndo, destruíron a antigua sede que tiña o club, porque veñan as eleccións encima e deixaron, sí, naturalmente licitado, cas problemas que deixaron nesa obra. Para máis inri, parte do terreo que era do Concello o cederon a Portos de Galicia, en vez de ir á inversa, non? En vez de recuperar o terreo que tiña Portos de Galicia, por eso estamos agora pagando, pero, bueno, sabemos que vive noutro pobo. Quenda para Raquel Suárez. Ben, en canto a infraestructuras, dende BNG pensamos que é importantísimo facer unha reparación e mantamento das que temos. Quero destacar agora pois a rede de centros sociais que temos espiñados polas parroquias, que en 4 anos non se lle botou man. Temos, por exemplo, o de Cures, con filtracións de auga, pero, bueno, o do Cabo da Cruz tamén, primeiro, está sen rematar, non se fixo nada nestes 4 anos por rematalo, nin por dotalo dos acondicionamentos que necesita, e creemos que é prioritario, primeiro, as infraestructuras, coidar as que temos. E logo, como novas infraestructuras, dende BNG consideramos fundamentales, pois, unha segunda depuradora para Boiro. Levamos moitos anos apostando por esta infraestructura, de feito, emendamos os orzamentos da Xunta cada vez que temos a ocasión solicitando isto. Pensamos que é moi positivo, porque unha segunda depuradora axudaría pois a subsanar moitos dos problemas que ten a actual depuradora, tanto de non dar abasto, de atrancamento, de malos olores, e ao fin e ao cabo, pois, tamén eliminaría vertidos e redunda na calidade das augas, que ao fin e ao cabo redunda nos nosos sectores productivos. A residencia da terceira idade, seguimos apostando por ela, xa a levábamos nas anteriores eleccións, pero como en 4 anos tampouco se conseguiu nada por ter unha residencia da terceira idade para Boiro, pois propoñémola tamén no noso proxecto, iso sí, pública e de xestión público tamén. En canto a vivendas sociais, levamos anos xa non só nesta legislatura, sino tamén na anterior, demandando vivendas sociais para Boiro, para as familias máis desfavorecidas, e tiñamos un acordo con este goberno, co PSOE, cando decidimos aprobarlle os orzamentos, foi a cambio do compromiso de facer as vivendas sociais para Boiro, pero, por desgraza, non se viu cumprido ninguna destes acordos que tiñamos, nin ninguna de que nos prometeu de que sí que se iban a poñer en marcha. Bueno, pois, parece fai balance a candidata do BNG, tamén xa lanza as súas primeiras propostas, imos con Boiro Novo.
Mira, pois a verdade é que nós na pasada legislatura, neste mesmo debate, poñíamos encima da mesa unha obra importante para o noso concello, que entendíamos que había que sustituir os semáforos da calle Ancha por unha zona dunha zona de rotonda, non? Hoxe, despois de aquí, houbera chascarrillos por parte dos grupos que aquí estaban presentes, podemos observar como esa rotonda mellorou amplamente a circulación do tráfico no noso concello, non? Do mesmo xeito, agora queremos dar un paso máis, queremos facer unha circunvalación do tráfico pesado do Cabo da Cruz para que non teña que atravesar o casco urbano de Boiro, cunha circunvalación pola zona de Berres, pola que tería que circular para poder conectarse coa autovía da Barbanza, non? Esa sería unha das primeiras actuacións que creo que é vital para poder mellorar no que é a circulación do noso concello. No noso caso, a depuración de augas, entendemos que o modelo que hai que seguir, igual que se está facendo na Unión Europea en moitos países europeos, é o saneamento e a depuración de augas en orixe. Nese sentido, o saneamento integral da rúa da conca do río Coroño é prioritario para unha mellora da calidade das augas do noso concello. E por primeira vez na historia neste goberno creouse a Concellería de Memoria Histórica. Se fixo un traballo no que eu tiven a responsabilidade de facer unha aposta importante pola recuperación da memoria histórica, ca creación da Praza da Memoria e un traballo importante na recuperación da memoria do Boiro Vello. Nese sentido, creo que a rúa principal, dar unha aposta importante pola rúa principal para regenerala e poñela en valor, creo que é un dos obxectivos que temos que seguir na vindeira legislatura. Esquerda Unida. Dedicar demasiado tempo a que se fixo no capítulo de infraestructuras quizás sexa unha pérdida de tempo, porque é obvio e todos o podemos ver, non? É difícil soster que en 4 anos non se fixera nada porque sería mentir. Pero creemos que o urbanismo, si dentro do urbanismo consideramos as infraestructuras, ten que ser algo máis que o formigón e aceras, ten que ser un proxecto e ten que ser unha proyección de habitabilidade, non? Por iso, dende Esquerda Unida o que propoñemos é a humanización de enclaves emblemáticos do noso concello, non? Podíamos empezar por Cabo de Cruz, como por exemplo o entorno de Carragueiros ou a zona do Chazo, derribar aquela fábrica e aproveitar, recuperar aquel espacio para os veciños e as veciñas. A Gramuíña tamén ten unhas enormes posibilidades que se poderían humanizar e facer moito máis transitable aquela zona, e outras que xa se dixeron aquí, como por exemplo a bulevarización, si se permite o término, da rúa principal, non? Bueno, pois estamos a falar de infraestructuras, de urbanismo, tamén xa saben os candidatos e candidatas aquí presentes que neste bloque tamén podemos falar de atención ao rural, de mantemento tamén dos diferentes equipamentos que hai nas diferentes parroquias da localidade. De novo ten a palabra Fernando García. Moitas gracias. Bueno, en canto o equipamento do rural, estes anos pois ha sido un abandono total do rural. Antonte estuvemos nos na parroquia de Cures, estuvemos falando cos veciños, o día anterior estuvera o Partido Socialista, o que nos trasladaron é que o señor alcalde reconoceu que ali non fixera nada, salvo cambiar dúas bombillas, non? Bueno, pois eso ven sendo unha imaxe do que o atención no rural nestos 4 anos. Sí, tamén o que sí que se fixo foi licitar o tema de desbroces, triplicouse o valor anual desos desbroces, e resulta que o ano pasado, cando foi esa primeira licitación, arde Boiro polos 4 anos. Parece que a licitación non foi a adecuada ou non se tivo o seguimento adecuado, non? Mire, ahora mesmo hai un problema gravísimo ca recollida de lixo que afecta sobre todo aos núcleos rurais, non? Hai zonas como, por exemplo, nos que se ten que recoller a basura a man. As razones non as sabemos, a mellor hoxe nos dan luz ao respecto. Levase esa basura en remolques, esa basura normalmente chega tarde á planta que ten Sogama ali para trasladar despois ao centro de Sogama para a súa incineración. E resulta que, bueno, que se amontona a basura ali ao lado
da nave de protección civil. Pois eso é un pouco o que ha pasado estes 4 anos. Bueno, pois fala o candidato do Partido Popular que hai problemas en Boiro coa recollida do lixo e a quenda do candidato socialista. Sí, nada, recordarlle ao señor Fernando que estuvo gobernando 8 anos, non? A verdade é que estáse vendo que leva un bo programa, só lo sabe falar mal e criticar deste goberno, pero bueno, os veciños aí o ven, como decía Néstor, está claro que os veciños ven as cousas que se fixeron. Recordarei que o servicio de lixo sigue funcionando exactamente igual como funcionaba co Partido Popular, non exactamente igual, mellorable. A verdade é que, bueno, pois o rural sí que fixo, ainda que o señor Fernando diga que non se fixo, efectivamente se está modernizando a iluminación en todo o rural, estáse cambiando as luminarias a LED, se ampliou a mellora do servicio, ainda que di que non a recollida de lixo, lle estamos facendo a limpeza os desbroces de forma periódica, efectivamente aumentamos en 50.000 euros o tema dos desbroces porque estamos facendo 2 desbroces ao ano, non un como facía o Partido Popular, onde se lle meteu tamén as pistas forestales e tamén onde se meteu as parcelarias, non, que non se estaban facendo, non? Nos o que queremos incrementar periódicamente tamén a limpeza viaria dos núcleos do rural, porque agora simplemente temos limpeza viaria no que é o casco urbano, Escarabote e Cabo de Cruz. Queremos que esa limpeza viaria vaya tamén aos núcleos do rural, a todas as parroquias. Estamos rehabilitando tamén rueiros que xa están aprobados, como é Runs, San Mauro, e a verdade é que estamos contentos porque sí que se fixeron obras por todas as parroquias en todos os núcleos e os feitos están aí e a xente pode comprobar a xente do lugar, non? Pois damoslle de novo a palabra a candidata do BNG. Sí, bueno, é curioso que o señor alcalde queira levar agora os servicios ao rural xusto neste preciso momento, cando veñen as eleccións e tivo 4 anos para facelo e non o fixo, porque vai soar atópico, pero o certo é que o rural está abandonado. Todo o rural de Boiro, pois nin sequera ten servicios básicos, e moitas aldeas, moitas zonas non teñen saneamento, e dende o BNG apostamos polo saneamento integral para o noso municipio, pero que é triste que hai algunhas zonas que nin sequera teñen os colectores de todos os colores para poder reciclar e para facer unha correcta selección dos residuos como é debido. A limpeza e os desbroces deixan moito que desear e, bueno, puntualizar tamén que me chama a atención o que dixo o señor Romero de que o servicio do lixo que estaba exactamente igual a como estaba co anterior goberno do Partido Popular, porque xa daquela presentaba moitas eivas, moitas deficiencias que dende o BNG estábamos solicitando constantemente que se mellorase ese servicio, seguímolo facendo e vese que non é fixo porque incluso se van a gloria de que ese servicio que ten moitísimo que mellorar, pois que sigue funcionando exactamente igual. É menos mal que os veciños ven todo, porque tamén aquí falamos de dinamizar rúas, da principal. No BNG pensamos que os espacios deben de ser para as persoas teñense que poñer no centro, deben de ser os protagonistas ocupando ese espacio, e, bueno, hai aquí un acordo de investidura entre os que están agora no goberno, entre o señor Romero e o señor Torrado, que era precisamente para dinamizar esa rúa, e non se fixo nada. Precisamente, nós seguimos apostando por dinamizar esa rúa, porque eles igual pensan que poñer unhas macetas grandes de color vermello ou poñer uns paneles nos escaraparates, que eso xa é unha rehabilitación integral da rúa principal, e iso non é. Pois precisamente damoslle a palabra a Dores Torrado. Sí, bueno, en relación ao tema do que estamos falando, da zona do rural, e nas competencias que eu tiven como concelleira de deportes, eu creo que en este ano e medio fomos quen de facer actuacións en prácticamente todas as instalacións deportivas do noso rural, non? Se fixeron actuacións no campo de Cures, de fútbol, se fixeron actuacións tamén no campo de Bealo, se fixeron tamén unha actuación no teitume do zona do Canicross, en Eixón, se fixeron tamén no campo de Baliño, que é da parroquia de Cabo de Cruz, se fixeron varias actuacións, todas vencelladas tamén, bueno, pois para lembrar que todo o mundo ten os mesmos dereitos, vivan onde vivan, e tamén no plano deportivo. Nesa liña, eu creo que hai que seguir afondando, que hai que seguir facendo, apoiando a zonas rurais, e temos unha proposta concreta que creo que é vital, que é a creación da Concellería de Medio Rural. É unha concellería donde realmente, bueno, pois se lle asigne a un responsable, home,
ou muller de área para que se centren estes pequenos detalles que creo que son importantes para a veciñanza do noso rural. En canto á rehabilitación integral da rúa principal, a Fundación Arría está relevando a cabo un proxecto que se empezou precisamente nesta legislatura a desenvolver esa humanización da rúa principal e que agora, de cara a vindeira legislatura, vai a verse a luz, porque evidentemente primeiro hai que redactar o proxecto para despois poder executar. Bueno, pois falan dende Boiro Novo desa mellora da rúa principal, tamén desa proposta que dicía agora Dores Torrado de creación dunha concellería do medio rural. Imos con Esquerda Unida. Bueno, o abandono do rural é un problema que está cronificado e que claramente é injusto, claro. Para empezar, é urxente, é necesario, independentemente do gasto que haxa que invertir, completar o suministro e o saneamento en todos os lugares do noso concello, eso por suposto. Pero logo, o que creo que o rural merece tamén son obras de calado, obras de profundidade que non sexan exclusivamente destinadas ao centro urbano, non? Por eso, en Esquerda Unida, temos unha proposta de recuperar as beiras do río Coroño e completalo ata o seu final, non? Ata Coroño, o sea, que conecte de maneira viaria o Goiáns, Brazos, Runs, Teaño e Coroño, non? Eso o que faría é vertebrar en sí mesmo o rural e de alguna maneira acercalo ao núcleo urbano e destinar ademais unha obra importante de calado político no rural, non? Bueno, pois seguimos escoitando máis propostas, damoslle outra volta máis a todos os candidatos, de novo candidato do Partido Popular. Moi ben, falaba o señor Martiño que non me entero tal. Home, mire, non sei se me entero ou non, pero usted estuvo en Cures e foi a prometer que iba a conectar, despois de 4 anos, o alcantarillado de Ali de Ameán, que deixamos nos listos, só faltaba conectalo. Fala tamén que fixeron un montón de historias. Hombre, mire, os parques infantiles, salvo mantelos de vez en cando, non se fixe un novo parque infantil nas zonas rurais. A realidade é esa, non? Mire, nós temos a intención, desde o Partido Popular, crear a chamada Brigada do Rural, para que este atenta a esas necesidades puntuais de servicio, de limpeza, que a día de hoxe non están ben surtidas. Mire, en Pomar do Río tamén quedou listo todo para conectar, falta a zona de enseño, para que vexa que si me entero. O que non se entera foi vostede. Mire, ali en Pomar do Río, hai unha, dentro da parcelaria, quedoulle unha parcela ao Concello, onde tiñamos previsto que debe estar no Concello o proxecto para conectar ali unha fosa común, para conectar o alcantarillado de Pomar do Río e Enseño. En 4 anos, creo que nin encontraron o proxecto. Esa é a realidade. O abandono foi total, que non nos enteramos, home, mire, por desgracia, sí que nos enteramos e conocemos a realidade do Concello de Boiro. En canto decía vostede que a auga de Bealo a levou vostede, non, mire, vostede acabou de rematar, porque meteu unha partida, creo que recordar no pos de 2020 a maiores de 200.000 euros para acabar as últimas conexións. José Ramón Romero. Sí, nada, que vou pasar olímpicamente del, senón non é que o meu proxecto. Mirade, o vial de Berres é un compromiso da Diputación, están ultimando os últimos detalles ca Diputación para xa empezar a facer os trámites para levar a cabo ese vial de Berres. O proxecto de humanización da rúa principal, o proxecto xa está listo e, bueno, esta legislatura verá a luz esa obra. Saneamento autónomo en Cures, en Landeiras, a renovación da depuradora de Cabo de Cruz, facerlle as mellores que hai que facerlle, instalación do saneamento en Triñáns e en Bermo, renovación, bueno, eu creo que esta legislatura vai ser unha legislatura para abastecemento de agua e saneamento, non? Tamén a renovación e mellor abastecemento de agua e construcción de novos depósitos en Fontelomba e o Castro, e, bueno, e tamén temos solicitada unha subvención Next Generation respecto ao tema da agua por 4 millóns de euros, non? Tamén a rehabilitación da Casa do Mar de Cabo de Cruz, que xa se fixeron os trámites pertinentes, por unha vez que volva outra vez a mans do Concello, porque está nun estado
lamentable, a senda peatonal da fachada marítima de Cabo de Cruz. Seguiremos cas melloras en seguridade vial co tema das beirarrúas. Vamos a facer beirarrúas en Porto Mouro, en Chancelas, en Goiáns, en Xarmea, en San, rehabilitación das beirarrúas de Vilariño que están en mal estado, as de Cabo de Cruz que están en mal estado, Madalena e San Roque, beirarrúas entre a Ponte da Brea e Ponte Beluso que non hai. Tamén respecto aos parques infantiles seguiremos facendo parques infantiles, queremos facelo xa cuberto en Escarabote en Cabo de Cruz, dado o éxito. Se pode rematar a frase? Sí, dado o éxito que tuvo o do centro urbano. Mais que nada, para non deixar aí a medias o argumento, imos co Venega. A min non deixan de sorprenderme pois todas as boas ideas e todos os proxectos que ten agora o señor Romero. Esos proxectos evidenciaron a súa ausencia nestes 4 anos, porque non vimos nada. En canto á rúa principal, curioso que lle leve 4 anos facerse un proxecto, non? Cando ademais tiñeno dende o inicio da legislatura, porque foi, como digo, dos 2 membros do goberno un acordo de investidura. En canto á Vial de Berres, eu creo recordar que vai alá por 2 anos xa, que saleu vostede na prensa a todo bombo e platillo, que xa estaban iniciando os trámites para facer a nova circunvalación de Berres, e resulta que agora enterámonos que nos di que se van a iniciar a guinda hora. Entón, non engaña aos veciños e as veciñas de Boiro, señor Romero, ou vostede xa o ten en marcha cando sale na prensa a bombo e platillo fai máis de 2 anos, ou está facendo agora. En todo caso, está aí para ver que non hai nada. En canto aos servicios, evidentemente, os básicos son necesarios para ter un bo rural, para que os veciños e veciñas poidan desenvolver unha vida digna no rural, pero no Benega imos máis alá. Apostamos tamén por rede de wifi en todos os espazos públicos, apostamos tamén por composteiros comunitarios como unha alternativa á recollida do lixo ao modelo Sogama, que é máis respetuoso co medio ambiente, e para o rural tamén temos medidas que contribúen a fixar poboación, e esas medidas evidentemente son os servicios do que falamos, pero tamén bonificacións no IAE, no imposto de actividades económicas para aquelas empresas que se queiran instalar no rural e que non teñen aínda os servicios á man, que non é xusto que paguen o mesmo que os que están no centro de Boiro, ou tamén, por exemplo, reducción na tasa do icio. Boiro Novo. Sí, bueno, fai 4 anos tamén aquí foi un dos proxectos, os primeiros que presentamos a necesidade de crear un parque cuberto no noso concello foi tamén o noso grupo. A primeira moción que se presentou foi dirixida e presentada por Boiro Novo. Hoxe vemos que ese resultado está aí, que temos un parque cuberto no centro urbano de Boiro, pero agora queremos, precisamente que estamos falando do rural, levar e avanzar na dotación de cubertas para os parques infantís ao resto de parroquias do noso concello. Creo que foi un éxito e que temos que aplicalo, porque precisamente é unha maneira de poder facilitar e axudar ao asentamento da poboación na nosa zona rural. Igualmente, eu creo que no ámbito do urbanismo creo que hai que buscar métodos e mecanismos que permitan poñer en valor as zonas rurais con valores arquitectónicos característicos da propia zona e que de algún xeito sexa máis humanizado e sexa tamén atractivo desde o punto de vista da veciñanza que reside nese rural. Creemos que é importante, como decía, a Consellería de Medio Rural debe de ser un piar importante na aposta do día a día do Concello de Boiro. Pois completamos esta rolda co candidato de Esquerda Unida. Sí, por continuar co tema do rural e insistindo en que calquera outra medida posterior debe estar non supeditada, pero sí en importancia nun segundo grado con respecto a completar o suministro e o saneamento, si creemos que, por exemplo, a rede de centros sociais debe ser dinamizada naqueles espacios rurais donde na actualidade quizá non teña a actividade que debería e que podería ter, non? Tamén están as escolas unitarias que están desaproveitadas, en algúns casos moitísimo máis, sería outro foco de dinamización do rural e pensamos que quizás se podería avanzar por aí nas políticas de integración e de desarrollo do rural.
En todo caso, me gustaría sí mencionar unha medida que pode ser que corresponda de algún xeito a outro bloque, pero creo que é pertinente aquí tamén, que serían os orzamentos participativos. Os orzamentos participativos no rural poden axudar a que os veciños e veciñas que residen no rural pois podan ser partícipes do orzamento local e, por tanto, eles mesmos decidir que é o que necesitan e que non necesitan para a súa vila. E por último, porque se mencionou, sin dúbida a depuradora que temos quedase curta. O que non estou seguro é que simplemente unha modernización e reparación da instalación sexa suficiente e quizá unha obra de 1994, se non estou equivocado, diseñada para 20.000 habitantes, quizá non dé a máis e necesitemos unha segunda depuradora, claro. Bueno, pois de orzamentos e de economía imos falar de contado, iso sí, vai ser logo da publicidade. Aquí continuamos neste Contrastes Boira, agora imos falar de economía. O primeiro, voulles pedir aos candidatos un balance da xestión económica do goberno municipal, aínda coa cuestión dos orzamentos no primeiro plano informativo. Neste caso comeza o candidato á reelección polo Partido Socialista. Sí, bueno, para nós é importantísimo o tema económico, non? O que sí temos claro e ten que ser prioritario nesta legislatura é ampliar o chan industrial do polígono industrial, non? Para nós é fundamental. Se lle advertimos, estando na oposición dentro do Partido Socialista ao Partido Popular, no seu entonces, que era prioritario empezarse a traballar nesa ampliación, non fixeron nada en oito anos, e, bueno, nós estamos traballando en eso, e estes 4 anos que veñen, pois, queremos materializalos, non? Para nós é super importante. Igual que programas de bonificación das tasas administrativas para as empresas. Respecto ao emprego, queremos seguir ca dinamización que estamos facendo do Centro de Formación e Viveiro de Empresas, que está tendo moi bo resultado, seguir tamén cos programas de formación para o emprego, como estamos facendo, os obradoiros, os cursos AFD, Accións Formativas para Desempleados, os programas integrados de empleo, que están dando tan bo resultado, e, bueno, e seguir consolidando a Feira de Emprego do Barbanza que fixemos este ano e que foi un éxito, non? Tamén creamos un blog, un portal de emprego que está tendo moi bons resultados, non? Bueno, pois a ver se fai balance da xestión económica do goberno local a candidata do Bloque. Home, sí, resulta-me curioso escoitar ao señor Romero dicir que para eles é importantísimo a economía. Estivemos nun mandato durante 4 anos no que solamente foi capaz de aprobar un orzamento. Eso é relevante. Despois, cantidades inxentes de cartos gastados no noso Concello con partidas sin dotar presupuestariamente. Entón, pois, para ele é importantísimo a economía. No BNG sí que temos propostas para Boiro neste tema. Temos a mellora continuada e ampliación do polígono industrial. Resulta un pouco chocante tamén ver como o señor Romero recuou na súa pretensión, que hasta non fai tanto falábanos dun segundo polígono para Boiro. Alegrámonos de que por fin caese da burra e que esa idea era descabellada, e que no que temos que traballar todos xuntos precisamente é por mellorar o polígono industrial que temos, e por mellorar aí o chan industrial. Levamos tamén a desenvolver obradoiros de formación, sobre todo para o emprendemento. E unha cousa que considero moi importante é que favoreceremos a creación de comunidades para a xeración de enerxías renovables que permitan o autoconsumo. Isto é moi importante. Tamén campañas de promoción e mellora para a nosa praza de abastos, e como non podía ser de outra maneira tamén de todo o comercio local. Dende o BNG, cando entremos no goberno, gobernaremos con responsabilidade económica, priorizando o gasto público para ter en conta primeiro as necesidades colectivas. Boiro Novo. Sí, a verdade é que en materia económica do noso Concello, creo que de promoción económica o máis importante é dar posibilidades para xerar emprego no noso Concello. Nese sentido, nos parece vital incorporar o Concello de Boiro no Plan Sectorial de Chan Industrial de Galicia, ampliando o polígono industrial existente no noso Concello, e tamén algo moi importante que dotar de máis personal ao Servicio de Urbanismo para que sea moito máis áxil tramitar as distintas autorizacións necesarias para poder desenvolver a actividade
empresarial no noso concello. Creo que foi vital o Centro de Formación e Viveiro de Empresas que está en este momento sendo un referente a nivel de toda a comarca, incluso a nivel do país, generando emprego no noso concello, dando formación e dando a oportunidade a persoas do noso concello a acceder a unha formación adaptada ás realidades económicas da nosa comarca. Nese sentido, tamén para nós é vital apostar polo traballo no mar. A empresa máis importante do noso concello é o mar e os servicios que temos prestar dende o Concello de Boiro, pois precisamente facilitar o desenvolvemento do traballo das persoas traballadoras do mar. Nese sentido, levamos unha proposta que xa está neste momento tramitándose dentro do propio Concello, que é a dotación de vestuarios e servicios hixiénicos para as mulleres traballadoras do mar, precisamente para as mulleres e homes mariscadores a pé, nos areais de Barraña, Saltiño, Mañóns e Ladeira. Creo que é unha mellora que merecen para mellorar as súas condicións laborais. Néstor Siella. Ahora de referirnos a creación de emprego no local, antes de nada hai que recoñecer que as competencias son máis ben escasas, non? Pero que sí podemos facer é aproveitar os novos tempos, como por exemplo o novo paradigma do teletraballo que vai en ascenso e que sería unha oportunidade para o rural, non? Hai moitas profesionais que xa se poden adicar na súa profesión, poden realizala dende moitos kilómetros de distancia, e esa é unha oportunidade para o rural que temos que aproveitar, dotando o rural de todos os servicios e as comodidades posibles, claro, efectivamente. Con respecto tamén ao traballo e dando a importancia que, por suposto, ten o turismo para Boiro e para gran parte da costa galega, si é certo que non podemos apostar todas as cartas ao turismo e temos que intentar diversificar a nosa economía, non? O turismo crea un traballo volátil e estacional, non? E os traballadoras, as traballadoras de Boiro necesitan vivir un salario digno os 12 meses do ano, non? Por mencionar unha proposta que temos en Esquerda Unida, sería crear unha empresa municipal de obras dedicada sobre todo ao mantenemento de obras, non? Por un lado, sería aproveitar unha das posibilidades que ten un ayuntamiento de crear directamente emprego, e por outro lado, pois que toda a veciñanza nos beneficiáramos da actividade desa empresa municipal de obras. Bueno, pois xa introducen diversos sectores productivos varios dos candidatos, a ver se o do Partido Popular quere facer balance da xestión económica do goberno local ou se xa tamén se adianta aos sectores productivos. Cando queira. Moitas gracias. Aquí hemos falado de presupostos, que en 4 anos se haya aprobado un presuposto do ano 2021 e que fora no mes de diciembre, máis que un presuposto era unha folla de liquidación, non? Dese ano. O curioso do pouco interés que había e que hai no rigor económico, que ese mismo nesas fechas é cando se debe aprobar o presuposto do 2022. De verdad que nos entendíamos que se iban a traer os dous xuntos, pero bueno, parece que non hubo entendimento, que as distintas forzas que apoyaron esos presupostos só puderon traer unha folla de liquidación do 2021. Ese é o rigor na xestión económica destos 4 anos, non? Falamos de sectores productivos, falouse dos nosos mariscadores e demais. Claro que necesitan melloras, como decía a señora Dores Torrado e demais, pero hai unha cousa fundamental que se está pasando por riba, non? É dicir, é o tanque de tormentas. O tanque de tormentas é unha obra mal diseñada e necesita que se tome medidas urxentes para eso, porque desas obras depende o marisco dos próximos anos. É dicir, este inverno, concretamente, o tanque de tormentas estuvo botando directamente, vertendo os areais de Barraña e poñendo en risco o marisco, non? Entonces, esa debe ser unha prioridade xa non só do Partido Popular, se alcanza o goberno, sino de calquer partido para que un dos sectores productivos máis importantes de Boiro teña futuro. Bueno, pois fala o candidato do Partido Popular da importancia non dese tanque de tormentas para un dos sectores que xa estaba en riba da mesa, como é o do sector do mar. Tamén se falou de cuestións, por exemplo, das oportunidades do teletraballo ou da necesidade de ampliar o polígono industrial. Seguimos falando de propostas centradas na mellora da economía local, no fomento do emprego, agora co candidato do PSOE.
Sí, bueno, para nós o tema de promoción económica é fundamental, non? Temos pendiente que recibimos fondos Next Generation, que é a reforma do mercado municipal, tamén a creación dun mercado gastronómico no local anexo ao mercado municipal, que xa temos o proxecto feito, e, bueno, tamén o que é a reforma integral da Casa da Cultura de Boiro, que recibimos máis de 1,5 millón de euros para a súa rehabilitación e a súa ampliación, non? O tema do viveiro de empresas, eso é fundamental na promoción económica, sobre todo no tema de formación. Respecto aos sectores productivos, hai que potenciar os sectores productivos que temos na nosa zona, que son todos relacionados co tema do mar, ou ben por a extracción de produtos do mar directamente, sector primario, ou tamén por o sector conserveiro, pero temos que empezar a apostar por outros sectores para a súa diversificación, non? Nos apostamos polo sector forestal, por eso o que fixemos é pedir os obradoiros de emprego, donde xa os mesmos rapaces que se están formando nese ano de obradoiro, pois están creando empresas. Temos unha serra cun potencial enorme e temos que apostar tamén sobre o sector forestal. Bueno, como se falou do tema das mariscadoras, efectivamente xa hai un proxecto para crear eses habitáculos, xa está consensuado con Costas, e ora buscar a financiación e leválo a cabo, non? Raquel Suárez. Ben, pois evidentemente dentro do BNG os sectores productivos sempre van a ter o noso apoio. E medidas que fortalecen, pois xa saíron antes, os sectores productivos primarios, pois fortaleceno, e é moi necesario en Boiro conseguir o saneamento integral, como dixemos, pero tamén a eliminación de vertidos, que hai moitos puntos de vertido no noso concello. Falamos tamén da segunda depuradora, falamos tamén de compostaxe comunitaria e falamos tamén de campañas de concienciación na selección de residuos e na reciclaxe. Como sabedes, todo isto contribúe á calidade das augas e, por conseguinte, aos sectores productivos e tamén aos primarios e tamén, por conseguinte, a toda a cadea mar-industria. E a promoción económica non son só sectores productivos, a promoción económica e o turismo dende o BNG vémolo como unha visión integral, e aínda que o Concello de Boiro sexa un concello que ten costa, non podemos vincular e vencellar somente o turismo a un turismo de praias, e temos que impulsar, que como así o levamos no programa, un turismo aproveitando todos os recursos do noso municipio, recursos paisaxísticos, recursos patrimoniais, que os elementos patrimoniais do noso concello están abandonados. Hainos que poñer en valor, hainos que recuperar, hainos que limpar e señalizar correctamente, incluso se poden crear sendeiros ou rutas andainas en torno a eses elementos patrimoniais, porque aquí está moi ben, temos un Pazo de Goiáns que é un elemento de peso no noso concello, referente tamén en toda a comarca, pero hai que apostar por todos os elementos patrimoniais que temos e non vencellalo solamente ao Pazo. A rexeneración do litoral entendemos que tamén é importante. De feito, gustaríame dicir que a principio de legislatura o BNG presentou unha moción na que falaba dun plan do litoral na que se recollese que con todos os axentes que comparten o espacio se fixese un uso conciliado e se intentase manter limpo non só na época estival, sino durante todo o ano, e ese acordo o señor Romero non tivo a ben formalizalo, quedou no queixón tamén. Dores Torrado. Outro sector importante no noso concello é tamén o sector comercial e o sector hosteleiro da nosa vila, e ademais en este momento somos un referente na comarca neste ámbito. Creo que dende o goberno se triplicou o apoio que recibían as entidades relacionadas e que impulsan a dinamización do comercio local. Creo que é algo e é unha liña na que temos que seguir, humanizando as nosas rúas, dando servicios e traballando e cooperando co sector hosteleiro e comercial para que de algún xeito podan ser incluso un sitio atraente para os sectores comercial e hosteleiro. Tamén pensamos que é vital poñer no mapa o Pazo de Goiáns, é vital dende o punto de vista patrimonial, como todos xa coincidimos neste momento, pero que tamén é vital poñelo
para que sexa un punto clave de atracción de persoas ao noso concello. Iso o que supón unha diversificación tamén de toda a nosa economía, da parte precisamente hosteleira, da parte do hospedaxe, e creo que iso é un obxectivo que debemos de conseguir na vindeira legislatura, que todo o mundo en Galicia sepa da existencia do Pazo de Goiáns e da existencia e do potencial que temos dende o punto de vista patrimonial como o que temos en este momento nesa maravillosa finca que é Goiáns. Cando queira. A defensa do emprego é tamén a defensa dos nosos sectores productivos, e neso entra tamén a defensa do mar, por suposto. Quizá niso sí que non deberíamos ter ningún tipo de dúbida a hora de ataques de outras administracións ao noso sector, que hubo unha primeira oleada de pequena non hubo nada, unha oleada de ataques xa fai uns 4 ou 5 anos coa lei da acuicultura, e agora volve un proxecto similar que intenta enfrentar o sector mexilloeiro bateiro co percebeiro, non? Ese tipo de cuestións temos que estar en primeira liña, temos que apoiar o noso sector, temos que apoiar o sector percebeiro, temos que vixilar, por exemplo, que non haxa verquidos en ningún punto do noso concello, como algunhas asociacións veñen denunciando nos últimos anos, e iso, nun concello como Boiro, que vive claro do mar, é esencial para desarrollar o emprego. Fernando García. Moitas gracias. Dentro do desenrolo do sector turístico, unha das ideas fundamentais que levamos no Partido Popular é a recuperación das bandeiras azuis. Por parte do señor Romero e ese equipo de goberno rexeitaron as mesmas e xa no primeiro verán tuveron que retirar varias dos areais, non? Despois, en canto ao Pazo de Goiáns, nós temos unha idea para vertebrar culturalmente o Pazo de Goiáns, sobre todo na época de verán, non? Que é crear ali un auditorio aberto para que o Pazo de Goiáns sea a capital no Barbanza dos festivais musicais do verán. E creemos que o Pazo de Goiáns, a finca do Pazo de Goiáns concretamente, é a zona ideal para facelo, non? É dicir, cerca do núcleo urbán, con bons accesos, con aparcamento, creo que sería fundamental para o desenrolo turístico do noso municipio, non? Xa habíamos falado antes de axudas aos comerciantes e os empresarios, non? É dicir, eu xa falei noutro debate de que é necesario que aos emprendedores se lles axudan cando empezan, non? Aquí un dos impuestos principais que reciben, das tasas que teñen que pagar os empresarios, os comerciantes cando abren os seus negocios é a licencia de apertura. Hoxe en día supón o triple do imposto de actividades económicas. En moitos casos é excesivo, non? Parece que é un atranco para incentivar esa creación de novos empresarios e que xeneren emprego. Desde o Partido Popular modificaremos esa tasa de apertura. Bueno, pois xa están a falar os candidatos de cuestións relacionadas co turismo, tamén interesantes cuestións relacionadas co apoio a comercio, hostelería, tamén o fomento de actividades, por exemplo, culturais e deportivas que a fin de contas atraen en moitas ocasións a moitas persoas ás distintas localidades, tamén, polo tanto, xerando riqueza. Imos de novo co candidato socialista. Sí, respecto ao comercio e hostelería, bueno, aí está feito o traballo destos 4 anos, un comercio e hostelería que estaba morto en estos 4 anos, reviveu, non? Por todas as actividades que se fixo en torno para as rúas do Concello para reactivar esas compras e esa hostelería, non? Bueno, respecto ao tema do turismo, eu teño clarísimo a joia da corona e o Pazo de Goiáns, e é verdad que me alegro escoitar o candidato do Partido Popular que apostan polo Pazo de Goiáns, porque, bueno, en 8 anos intentaron que caera, e, bueno, me alegro que cambiara de idea, non? Bueno, tamén, bueno, decir que unha proposta do candidato do Partido Popular era dar 15.000 euros a unha asociación de comerciantes fantasma, e o mesmo que lle quería dar ao AVE cando el gobernaba, lle daba 4.000 euros e este goberno lle deu 30.000.
Pero bueno, a rehabilitación do Pazo de Goiáns hai que seguir con ella, a capela xa está en marcha, hai que seguir rehabilitando os lagares, xa estamos agora ca licitación do paseo que vai dende o Pazo ata o Coído, está nestes momentos xa para oferta de ofertas, e nós xa temos traballado e xa temos falado con Costas para facer a senda que conecte Peralto e Prexardín tamén co Pazo. Tamén temos que seguir ca mellora e posto valor do Centro Arqueolóxico de Neixón, que recibe moitísimos visitantes ao longo do ano. Hai que seguir potenciando o camiño a orixe, algo que está funcionando moi ben. Queremos crear un anfiteatro ao aire libre no Parque da Cachada, incluindo a reforma integral do parque, naturalmente potenciar os roteiros de senderismo, xa se está traballando desde a Mancomunidade para o de Castelo de Brites, hai que seguir potenciando os que hai e, como non, ampliar os carriles bici a Cabo de Cruz, Escarabote e Banqueiro. Dende o BNG temos clarísimo que o Pazo de Goiáns debe de ser un referente tanto turístico como cultural, pero que o que temos no Pazo de Goiáns é empezar pola base. Primeiro, hai que empezar a dotalo de contido, que está sin dotar de contido, e tamén de persoal. Non pode ser que algo tan emblemático do noso patrimonio como é o Pazo de Goiáns pois se abra unha vez ao ano, como pasou estes días con motivo do 17 de maio das Letras Galegas, e logo durante o ano pois estemos improvisando a ver que actividades ou que usos se lle poden dar ao Pazo e que podemos meter ali. Entón, básico e fundamental para nós e para o BNG é dotar o Pazo tanto de contido durante todo o ano como de persoal. E falábamos antes tamén dos sectores productivos e saiu aquí o da amenaza que recibe moitas veces. Por desgraza non foi unha amenaza só nin dúas. O do anteproxecto da Lei de Acuicultura xa fai máis anos, xa foi creo que polo 2015, e por desgraza hai 4 anos tamén desde a Xunta a ameaza foi ca reapertura da mina de Touro, e no BNG sempre defendemos, sempre estivemos de lado dos nosos sectores productivos, e como non podía ser de outra maneira, estamos tamén agora defendendo a capa e espada co problema que teñen co tema de non poder apañar a cría. E vinculado a isto, porque digo que hai que aproveitar todos os recursos que temos no Concello para dinamizalo económicamente e tamén turísticamente, pois impulsar tamén un turismo gastronómico vinculado aos produtos de temporada que temos e tamén ao noso produto estrela, como non podía ser de outra maneira, que é o mexillón. Pois imos con Boiro Novo. Sí, eu retomando un pouco o que introducías ti neste apartado de como potenciar a través do deporte o turismo no noso Concello, creo que é vital as probas que se están desenvolvendo nos últimos tempos no noso Concello. Si que é certo que a proba da ACT, da Liga de Traíñas, pois trae moitísima xente ao noso Concello e nos sitúa a nivel de todo o Estado. Tamén se recuperou precisamente xa o ano pasado a proba Challenge de ciclismo, que atrae a moitísimos corredores ciclistas do conxunto do Estado e mesmo de Portugal ao noso Concello. Creo que é vital poder seguir por esa línea. Ou tamén este mes de xuño pois tamén teremos a proba Internacional Trackers, que tamén está sendo un polo de atracción ao noso Concello, incluído cunha nova modalidade deportiva que é o básquet 3x3, que se conseguiu que fora sede precisamente Boiro para o mes de outubro e poder ter esa proba no noso Concello. Creo que pois é unha potencialidade que tamén estamos traballando no turismo de forma transversal dende outras áreas, como pode ser dende a área do deporte. Tamén pensamos que é moi importante a subvención que se conseguiu por parte dos fondos Next Generation de ampliación da Casa da Cultura para poder facer un anfiteatro moito máis grande e que vai a permitir ampliar a oferta cultural e poder dar pois uns servicios para poder que esa oferta cultural que atraigamos poda atraer a moitísima xente ao noso Concello. Creo que iso tamén favorece a que haxa mobilidade interna, ou polo menos no ámbito de Galicia, para poder disfrutar de obras de teatros, de actuacións importantes no noso Concello, en concreto grazas a esa intervención que se vai a desenvolver na vindeira legislatura. Pois ainda temos que escoitar a Esquerda Unida e o Partido Popular. Imos primeiro con Néstor Sieira. Antes falábamos da necesidade de diversificar económicamente as actividades do noso Concello. Seguindo ese fío, quizá é o momento de apostar
na creación, na apostar na creación de emprego no ámbito da cultura e tamén do coñecemento e da investigación, non? Quizá chegando a acordos coas universidades máis cercanas, e quizá non as cercanas, tamén coa UNED, quizá se poida desarrollar proxectos como, por exemplo, o que todavía está por explotar, que é o de Neixón, pero que aínda así é o núcleo dos encontros arqueolóxicos que son un éxito cada ano, seguindo un modelo similar, quizá poidamos explorar o desarrollo do coñecemento nas nosas fronteiras e crear novos perfiles laborais e, polo tanto, novos empregos, non? Pois completamos esta rolda co candidato do Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, o señor alcalde olvidouse de citar esa dinamización económica que fixo que somos líderes en fabricación de peonzas. Por eso o Concello comprou unha maquinita para facer peonzas por máis de 15.000 euros, non? Creo que é fundamental. Vamos ser líderes na fabricación de peonzas, creo que nos próximos 30 anos. É importante recordar aos veciños en que se gastan os cartos, non? Esa dinamización pues, tamén levou a adquirir unha porta de 8.000 euros para o gabinete da alcaldía porque parece que non entraba moi ben ca que tiña, non? Pero bueno, son cousas que suceden e pois resulta que o do Partido Popular somos os malos. Esos en que se gastan os cartos. Bueno, desde o Partido Popular, por exemplo, en tema de dinamización de deporte, xa que saliu o tema, nós temos claro que a base do deporte amateur no noso Concello é o problema de financiación, non? É dicir, os clubs non poden estar a expensas de que o alcalde, cando se vai falar con el, teña millor día ou peor día. Nos queremos facer plans plurianuais cos distintos clubs, cas distintas asociacións, para que teñan unha estabilidade económica e lles axude a medrar, non? É dicir, caprichos persoais de que a ti non che dou porque me caes peor, porque non me rías as gracias, teñense que acabar. E casi debía ser un consenso entre as distintas forzas que esos plans debían ser plurianuais, non? Porque sobre todo asegurarían a independencia económica do Concello e asegurarían o desenrolo do deporte no noso Concello. Bueno, pois chegado a este punto, se les parece aos candidatos e candidatas, imos descansar un chisco e continuamos de contado aquí en Canal Rías Baixas neste Contrastes Boiro. Última parte deste Contrastes Boiro, aquí en Canal Rías Baixas, falamos de contado de políticas sociais e de igualdade, arranca a candidata do Bloque. Ben, pois no BNG en políticas sociais, pois algunhas cousas xa saíron antes, apostamos polas vivendas sociais, pola residencia da terceira idade, que parece ser que, ademais, polos que coitamos estes días, hai un conflito entre o PP e o PSOE, porque a concelleira lle prometeu que se gobernaba o PP que viña a residencia para Boiro, pois mira, estes problemas, estes males, esta pugna que teñen entre eles, vai a acabar cando o BNG este no goberno, máis que nada porque para o ano hai unhas eleccións á Xunta e vai a estar Ana Pontón como presidenta do goberno da Xunta e entón eses conflitos vanse a acabar. O reforzo do CIN é unha aposta que ten o BNG. Vanaglorias este goberno de dicir que reforzaron o CIN porque ampliaron o seu horario á pola tarde, pero que o problema do CIN, do Centro de Información á Muller, non era un problema de horario, senón que é un problema de funcionamento e un problema cos profesionais. Todo o mundo sabe o problema que houbo non fai moito a finais deste mandato coas mulleres, co colectivo de mulleres vítimas de violencia de xénero, algo que non se pode consentir, o que pasou. Recibiron un trato vexatorio tanto por parte de responsables políticos como por parte de algúns dos traballadores, e iso é algo que nos parece gravísimo, porque ademais houve compromiso de que se iba a haber unha investigación con ese tema e nunca se investigou nada. O que se fixo foi desviar o tema, abrir unha cortina de fume para que a señora concelleira de Igualdade e o señor alcalde lavaran a súa imaxe, e o que se fixo foi correr unha cortina de fume canto a ese tema, e entón nós vamos a esclarecer todo o que pasou aí e reforzar o correcto funcionamento do CIM. Boiro Novo. Sí, a ver, ca residencia da terceira idade sabe todo o mundo o que fixo este goberno municipal. Fixo a dotación de poñer a disposición da Xunta de Galicia os terrenos necesarios para poder facer esa construción,
fixo e redactou o anteproxecto necesario para deixarlo todo listo á Consellería para que exerza as súas competencias, as competencias que lle corresponden como órgano autonómico. E, sen embargo, o órgano autonómico correspondente á Conselleira o que decideu é facer política en vez de precisamente atender os veciños e as veciñas do noso Concello. Eso foi o que pasou en relación á residencia da terceira idade. No caso da área de igualdade, no caso do CIN, pois como durante todo este tempo fixemos un reforzo importante na área do Centro de Información á Muller. Aumentáronse o número de horas disponibles para a atención ás mulleres. Aumentouse tamén o horario de atención de tarde, para que precisamente puderan conciliar a súa actividade laboral coa súa atención dentro dese servicio. E, ademais, se atendeu no ano 2022 a 124 mulleres ese servicio. Este goberno dotou presupuestariamente neste orzamento municipal os postos necesarios para crear para aumentar a plantilla destinada a ese servicio e o que é tamén máis importante, que é crear no borrador de relación de postos de traballo os postos necesarios para ese servicio. En relación á cuestión que aludía a señora Suárez, bueno, decir que igual que esta concelleira nunca fixo política con cuestións que están no xulgado, eu dende logo non o vou a facer. O que teña que decidir un xuiz o decidirá. E, dende logo, eu creo que está fora de calquer debate político. Pois dito isto, imos co candidato de Esquerda Unida. Bueno, as políticas sociais teñen unha vinculación directa coa demografía. Canto máis completas, canto máis amplias son as políticas sociais, máis aumenta a demografía. É algo que en Boiro levamos tempo debendo, por decirlo de algún xeito, non? Dende Esquerda Unida consideramos que é o momento de facer políticas de vivenda. Propoñemos no noso programa unha bolsa de aluguer social, tamén axudas ás familias numerosas, e tamén no ámbito da política social, pero xa na mocidade, pois unha casa da xuventude, non? Unha casa da xuventude que permita ofrecer alternativas de ocio e de entretenimento, de ocio e de coñecemento a xente máis nova, non? Pero sobre todo consideramos que as políticas sociais teñen que vertebrar a sociedade e permitir que a población aumente considerablemente. Moi ben, pois imos con Fernando García. Moitas gracias. Eu agradezco aos partidos, ao resto dos partidos, que recoñezan a xestión que se fixo ca Conselleira de Política Social para acadar esa residencia de terceira edade. Si, é un compromiso que ten a Conselleira con este candidato e así, pois fixen as xestións oportunas para conquerila, non? Que se critique, pois, eu creo que debía ser unha ledicia, pero parece ser que só se aplauden as cousas que alcanzan outros partidos. Como xa falamos, o eixe vertebrador da nosa política social será esa residencia de terceira idade, e non esquecemos a nova escola infantil, non? Este ano quedarán ao redor de 20 nenos, sin ter praza nas escolas infantils, porque, gracias a Dios, Boiro é un ayuntamento relativamente de xente nova, por ser un importante casco urbán, e vive moitas parellas novas que teñen nenos, o cual nos alegra, necesitan esas prazas, non? En canto ao CIN, eu a veces penso que pasaría se o alcalde de Boiro fora do Partido Popular e tuvera o problema que tuvo o alcalde Martiño, non? Eu creo que seríamos vilipendiados, xa non digo axusticiados ao amanecer na Praza do Concello, pero pouco menos. Parece que cando a izquierda exquisita comete un atropello, como se cometeu con estas señoras, tápanse de calquer maneira e se lles permite todo, non? Mire, ha sido unha indignidad lo que se ha cometido con estas señoras sin un atropello.
Eu podo chegar a entender que nun momento determinado calquera comete un erro, ten un mal día, e pode dicir unha palabra gruesa que non debía facer. Pois, o entendo, pero hai que pedir perdón, e despois desviar a atención, e atacar e judicializar a unha técnica municipal que fai uns meses, que concretamente no mes de novembro, era xa casi a mellor técnica que había para o CIN, pois me parece bastante indigno. Moi ben, pois imos agora co candidato do Partido Socialista. Respecto a políticas sociais, temos clarísimo que o obxectivo é a residencia pública da terceira idade, non? Levamos a bandera o tema do Departamento de Servicios Sociais, que cando chegamos ao goberno era un departamento totalmente abandonado, hasta o punto de chegar a desviar diñeiro de servicios sociais para deportes. Eso é contrastable, está aí. Por eso lle fallou antes o subconsciente o candidato ao Partido Popular cando dixo que se distribuían o diñeiro aos clubs en función se lle caías ben ou caías mal. Eso que facía el cando estaba gobernando, non? Bueno, unha das cousas que tamén queremos levar a cabo en políticas sociais é un centro de rehabilitación e terapéutico para o tratamento do Alzheimer e a dependencia, non? E tamén o aumento de número de horas do SAF, do Servicio de Axuda ao Fogar, que depende tamén da conselleira Fabiola. Espero que me este escoitando e que nos dea máis horas, porque este goberno aumentou a partida presupuestaria de 600.000 euros a 1.300.000 para prestar un mellor servicio. Tamén o reforzo das partidas dedicadas a emergencias social, tamén a rehabilitación das viviendas unitarias para fins sociais e para a mocidade, e, bueno, todo vimos que o Departamento de Servicios Sociais levou un cambio, por eso tamén levamos moi ben o que foi a xestión da pandemia. Bueno, pois os candidatos poden seguir falando se queren de cuestións relacionadas co benestar. Eu tamén introduzo a cuestión demográfica, tamén medidas a prol da vivenda. Xa algún candidato ou candidata, non lembro, comentaba que Boiro é un concello que gañou poboación nos últimos anos e, polo tanto, hai tamén necesidade de certas medidas para que no municipio continúen asentándose máis familias. Imos de novo co BNG. Ben, eu teño que dicir que me parece moi lamentable escoitar aquí a concelleira de Igualdade dicir que se fai política cun tema. O BNG non fai política con ningún tema, o BNG actúa con responsabilidade e xa digo, pareceme moi lamentable que un colectivo de persoas vulnerables como son as mulleres vítimas de violencia machista, pois xa non só non teñan os seus gobernantes a pouca empatía como para ter o seu apoio, senón aínda por encima que teñen que estar todos os días dicindo que minten, que denostándoas e ademais co sufrimento que elas lles acarrea, porque xa son persoas vulnerables e que teñen que oír por parte dos gobernantes dunha administración. Pareceme demais de pouco exemplo, de pouca empatía, de pouco respeto, e quen está nun goberno debe de demostrar todo eso e debe de ser responsable. Por eso o BNG, cando accede ao goberno, precisamente vai actuar con respeto, vai actuar con responsabilidade, e que non faga demagoxia a señora Torrado dicindo que o tema está xudicializado, porque non é certo. O que está xudicializado é un invento que fixeron eles para precisamente desviar o tema, desviar a atención sobre o problema central, que foi precisamente o trato que recibiron estas mulleres por parte do Concello, que todo hai que dicir, que mentras estaban prometéndolle cousas, prometéndolle locais, prometéndolle recursos, e podían sacar a foto con elas, todo marchaba sobre rodas, pero cando estas mulleres empezaron a reivindicar o seu, foi cando viñeron os problemas. E non é de recibo que diga que se atenden no CIN a 100 non sei cantas persoas ao ano, é que haxa un grupo de mulleres que incluso se teñan que ver desplazadas a ir ao CIN de outro concello, como neste caso de Ribeira, para poder ter un trato digno e que ninguén as coaccione e ninguén as ameaza. Pois a ver se lle responde, Dores Torrado. Sí, aquí varias cuestións. Primeiramente, señor Diáguez, acórdase vostede do caso da traballadora social? Non se faga vostede a víctima. Aquí precisamente esta concelleira, porque xa leva anos na corporación, que fixo en aquel momento? Deixar actuar a xustiza. Leveille algunha moción ao pleno? Fixenlle algún tipo de ataque? Non. Deixei actuar a xusticia, que é o que hai que facer. E señora Suárez,
A señora Suárez o que está facendo a oposición é sobreexpoñer a esas mulleres vulnerables. Agora mesmo non creo que sea o momento neste debate político que estén sobreexpostas esas mulleres. Igual que eu, no seu día, cando pasou cuestiones deste tipo, por favor, sexa educada, non se poña nerviosa, sexa educada. Entón, precisamente é eso, é que están a oposición sobreexpoñendo estas mulleres que precisamente son as que debemos protexer polo seu ben. E en materia de igualdade, nós levamos programas de conciliación, igual que cando estuvemos durante o goberno, fixemos traballos de coordinación, de programas de conciliación, para favorecer a interacción dentro das familias no plano de convivencia, e tamén, como non, no ámbito dende o goberno municipal, tamén fixemos unha actuación importante en emerxencia social, coa rehabilitación da Casa de Costas, precisamente que vai a ser unha instalación municipal adaptada para esas situacións complexas no que teñan que botar man persoas necesitadas para poder necesitar un lugar donde acobillarse temporalmente. Cando queira. As políticas sociais e de benestar, en Boiro temos que ter presente que un porcentaxe moi alto, de feito ronda o 22% da nosa poboación, ten máis de 65 anos. De feito, son unhas 4.200 persoas. Todas estas persoas van a necesitar unha atención especial, moitas destas persoas van a necesitar unha atención especial, non todas. Polo tanto, temos que adaptar os nosos servizos e as nosas infraestructuras para poder facer fronte a esa situación, non? Si en todo caso, quería mencionar a anomalía democrática que supón que unha conselleira dun goberno, do goberno da Xunta, da Conselleira de Política Social, prometa unha infraestructura esencial para a cidadanía e somos todos contribuyentes, independentemente de a quen votemos, solo si gana o seu candidato, non? O que máis me asombra desa declaración da conselleira é ademais a normalidade coa que o candidato e os integrantes da lista do Partido Popular de Boiro xa toman. O que máis me asombra é que non ven nada raro nesto, cando é claramente unha anomalía democrática palmaria. Pois precisamente imos co candidato popular. Moitas gracias, señor Restor. Mire, usted, porque vexo un recién chegado, a teoría da política está moi ben. As realidades son outras. E quizá o que necesita usted un pase pola realidade política deste país e a realidade política mundial. Mire, en canto falou o señor alcalde, reclamou máis horas a conselleira. Mire, vostede ten unha lista de espera aproximadamente de 150 persoas que están esperando o servicio de axuda no fogar. E se queixa porque non teñen horas. Non, mire, ustedes non cubren as horas porque son incapaces de tramitar os expedientes porque teñen un carajal montado con o seu concejal de Asuntos Sociales. E eu vou explicar para que vexa que non hai ninguna animadversión. A lista de espera no Concello do Lao de Pobra do Caramiñal, donde non goberna o alcalde, non é do Partido Popular, é de 0 persoas. E sempre que necesita horas, desde a Consellería se dá. Esa é a realidade. Pasa que está ben crear desconfianza, mover o tema. Mire, señora do Estorrado, falaba usted de outro tema, dunha empleada municipal que hubo un problema, sí, pero é un tema totalmente distinto. En aquel momento non había un problema con ningún político, era un tema económico dunha traballadora, co Concello, se foi a un tema judicial, pleito que, por certo, se ganou, que vostedes non reconocen, é totalmente distinto. Ustedes van ao xuzgado contra esta ex-traballadora, porque van ao xuzgado cando xa non é traballadora do Concello. Van contra ela para intentar blanquear a súa imaxe neste tema. Cometeron un erro, é que xa lle digo, eu entendo a posibilidade dese erro, pero eu que estou esperando que vostede, sobre todo vostede, do señor alcalde non o espero, pero de vostede sí, eu esperaba como conselleira de Igualdade que pedira disculpas polo
por si algún erro se cometou en aquela reunión. Bueno, pois, se os parece, temos que completar ainda esta rolda co candidato socialista. Sí, a verdade é que me dá pena, vexo que o candidato do Partido Popular non ten nin idea como funciona o SAF. Vexo, a verdade é que pensei que controlaba un pouquiño porque tuvo 8 anos no goberno, máis 4 na oposición, pero vexo que non sabe, unha pena. Mire, solicitamos por escrito moitas veces, se algo facemos ben é presentar todo por escrito. Vale, solicitamos as obras por escrito, pero tamén lle digo, sigo pedíndolle por escrito á conselleira Fabiola que me reciba. Estou, bueno, e o que a verdade que me quedín abrallado foi co consello que lle acaba de dar ao compañeiro. Madre mía. Oye, lo estás haciendo moi ben, hombre. Non lle fajas caso porque mal vamos. A política, creo que a política non se pode utilizar as institucións en favor dos partidos políticos. As institucións é a favor dos veciños e as veciñas, non das organizacións políticas. E me gustou porque a conselleira o fai con moita normalidade, que dicir que o fai sempre. Que dicir, sempre o fai, e iso é penoso. Bueno, pois seguimos avanzando, temos aínda varios temas en riba da mesa, xa os vou ir introducindo todos, a ver por onde queren ir tirando os candidatos e candidatas. Temos que falar aínda de transición ecolóxica, de transparencia e de participación. Xa saben os candidatos e candidatas que movemos as ordes de intervención, así que agora arranca Dores Torrado, cando queira. Sí, bueno, creo que é importante recalcar que hai que retomar novamente as políticas de participación cidadá no noso Concello, con modelos como poden ser os presupostos participativos, no que se habilite partidas presupuestarias destinadas precisamente a que sexan os propios veciños os que tomen as decisións directas nas actuacións a realizar no seu entorno máis cercano. Creo lembrar que, e además para que o sepa a xente, se retransmiten os plenos municipais, despois de telo demandado en numerosas ocasións o Partido Popular, que agora precisamente utiliza para los copy-pega que circulan polas redes sociais. Durante toda a legislatura pasada solicitamos que se fixera esta cuestión e, sin embargo, tivemos que ser vía un acordo de investidura no que se poden retransmitir os plenos municipais no noso Concello. Eso permite unha maior transparencia, eso permite precisamente que os veciños e as veciñas de Boiro podan saber os debates que se dan na Corporación Municipal e poder ser accesibles para todo o público, e precisamente foi a través dun acordo de progreso onde participamos o grupo de Boiro Novo. Retomamos o Consello Escolar Municipal, que se ve perfectamente a súa idoneidade para levar a cabo as políticas educativas no noso Concello, onde participa toda a comunidade educativa do noso Concello, pero ademais queremos tamén que haxa unha política central dentro do vindeiro goberno que sea a dinamización da participación cidadá no noso Concello. Esquerda Unida. Bueno, entre as distintas propostas entre os distintos temas que se introducían agora, estaba, por exemplo, o do ecoloxismo. Dentro do ecoloxismo, en Esquerda Unida temos unha proposta relacionada cos hortos urbáns, non? Trátase dunha proposta con múltiples beneficios ou con múltiples dimensións, non? Por un lado, é unha proposta formativa, é unha proposta lúdica e tamén pode ser unha alternativa laboral, non? Ademais, os hortos urbáns servirían para concienciar a cidadanía da importancia da ecoloxía. Estos hortos urbáns poden ter, digamos, unha división adicada ás escolas e outra, organizada cos veciños e as veciñas, por introducir o tema da ecoloxía. Non sei se sobre transparencia e participación quere aproveitar tamén este intre para comentarnos algo. Sí, de feito, con respecto a participación, sería importante que Radio Boiro volverá á situación anterior a que fora pechada en 2015, non? Os cidadáns, as cidadáns, o pobo de Boiro necesita plataformas para poder expresarse públicamente. Eu si creo que son as forzas políticas, o goberno local, o necesario de poñer esas ferramentas para que todas e todas poidamos,
comunicarnos co resto da sociedade, transmitir información e recibir información veraz, que ademais é un dereito. Pois imos con Fernando García. Moitas gracias. Bueno, falouse antes de aproveitar as institucións, os cargos públicos. Creo que o señor Martiño conoce o Pazo de Mariñán. O Pazo de Mariñán, para aqueles que non sepan o que é un pazo que é propiedade da Diputación da Coruña, no que se celebran, bueno, pues, distintas recepcións por parte do goberno da Diputación, pues, a persoas ilustres, tal, e ten un restaurante. Bueno, pues en ese restaurante o señor alcalde, o presidente da Diputación e outro ex-miembro da corporación tuveron unha reunión na que se prometeu a residencia de terceira idade dese restaurante. O que me gustaría saber si esa de un acto de partido foi pagada pola Diputación, foi pagada polo señor Martiño, a outra persona estou seguro que non pagou. Eso sería unha transparencia, non? Entonces, eso non é utilizar, parece que non é utilizar as institucións, non, para facer política. Como ves, estou bastante ben informado. En canto ao tema de transparencia, mire, un ayuntamento transparente, cando os empleados municipais piden algo que teñen que ir a pedir axuda á oposición, é lamentable. No pleno, creo que recordar que o 15 de diciembre se levou unha moción da Policía Local entre que nesa moción se pedía que se informara, que o secretario informara das funcións da policía e que se lles trasladara aos membros da oposición. A día de hoxe non se nos ha trasladado, teño constancia que ese informe está feito, creo que está rematado do 17 de febreiro, e ainda hoxe non o temos. Esa é a transparencia do Concello de Boiro, non? Pois, bueno, así hemos estado 4 anos, ha habido contratacións extrañas, como, xa que estamos no tema do CIN, a psicóloga que quedou agora, que tuveron este problema as señoras, pues, é unha contratación curiosa, ¿no?, que está no expediente de contratación. Bueno, pues esa é a transparencia que hemos vivido estes 4 anos. Bueno, pois a ver que lle responde o candidato socialista. Nada que responder porque non sei do que fala, pero bueno. Dese que se leva moi ben ca policía e que lle fan traballos. Bueno, pois nada, pois tema de transparencia, pois nada, pois queremos seguir ca participación cidadá e seguir co formato que habíamos feito antes da pandemia, que tuvemos que suspender a partir de que era un café co alcalde, que se estaba facendo de xeito periódico por todas as parroquias. A verdade é que era un formato moi bo, onde se lle daba información aos ciudadanos de primeira man do que se estaba facendo e se escoitaba activamente as súas propostas, pero ben digo que unha vez que pasou a pandemia, pois, bueno, tuvemos que dedicarnos ao que tiñamos que dedicarnos, tamén simplificar os procesos administrativos, a mellora da sella electrónica municipal, non? Eu creo que si se fixo transparencia neste goberno, ben o dicía a miña compañera do Estorrado, non? Ca retransmisión en directo, en streaming dos plenos. Respecto á transición ecolóxica, pois, bueno, queremos crear un sistema público de mobilidade en bicicleta, por eso xa temos idea dos carriles bici que seguiremos aumentando, e tamén a plantación de especies forestais autóctonas franxas de protección dos incendios, non? Bueno, non se achacaba que cortaban os árboles enfermas, pero a día de hoxe, nestes 4 anos, plantamos máis de 900 árboles no Concello de Boiro. E algo importante que é a recuperación ambiental da charca da Banqueiro e a lagoa de Carregueiro, non? Que xa metemos nas zonas húmidas de Galicia, xa fixemos a solicitud, xa foron aprobadas e agora o que queremos é recuperalas, non? Pois completamos coa candidata do Bloque. Antes neste bloque falábase tamén do social e falouse do servicio de atención no fogar, de que se iba a mellorar. Pois ben, a aposta forte do BNG non é mellorala, senón que é municipalizala, que sexa de xestión directa. Así mellorarían as condicións tanto laborais como salariais das mulleres que traballan nese servicio e ao mesmo tempo melloraría a calidade do servicio e, por conseguinte, pois tamén axudaría a contribuir á mellora da conciliación. A señora Torrado sempre fixo bandeira do seu feminismo, de feito a Concellería de Igualdade, pero da mesa que hai creada no Concello de Boiro contra a violencia machista, desde a súa constitución, convocou unha vez solamente, é porque hai un problema hoxe en día con Ribeira, que queren quitar o xuzgado de violencia número 3 para centralizar o servicio en Santiago, entón volveu a convocar esa mesa porque hai un problema puntual, entón esa é a preocupación que ten a Concellería de Igualdade
protagonismo. En canto a participación e transparencia, pois alégrome tamén de que saíse aquí o tema de Radio Boiro, porque Radio Boiro, creo recordar tamén, porque así se encargaron de facelo público, foi outro dos acordos de investidura que tivo o señor Romero coa señora Dores, pero a reapertura de Radio Boiro, pero non a reapertura de Radio Boiro de calquer xeito, senón a reapertura de Radio Boiro como estaba sendo, como unha ferramenta de participación cidadá. Pero claro, en 4 anos tampouco tiveron tempo como moitas outras cousas e como moitas outras decepcións aos que xa nos teñen acostumbrados. Falan de transparencia, claro que o señor Romero non pode falar de transparencia porque non sabe o que é. Porque se que se fagan no Concello durante despois presumen de progresistas que se dean asuntos sen licitar, que os plenos en determinadas cuestións se lle corte o sonido ambiente ou que os corten cando non lle interesa continuar, cando hai un conflito nun pleno con algún colectivo, xa corta, non deixa a veciñanza acabar a ver cal é o desenlace dese conflito. Que, por certo, colectivos que teñen ido a pleno a preguntar por un determinado tema, pois o señor Martiño non lle contesta ni siquiera as preguntas que lle fan directamente, senón que se ponse a ler un argumentario por onde ven o tempo, ou como está a luna, se está de forza ou se está menguando, e esa é a participación pola que aposta o señor Romero. E isto pasou, quero poñer un exemplo para que o saiba, no tema do vólei. E logo, participación e abrir as portas ao Concello tampouco é poñer unha porta sin necesidade na que se gastaron cuantías inxentes ou que un veciño ou unha veciña de Boiro teña que esperar hasta 3 meses para poder ser atendida por o alcalde ou por algún membro do goberno. Co BNG toda a situación vai a revertir porque sí que apostamos pola participación veciñal, pero pola participación real. Bueno, pois se les parece, non é por cortalos, pero chegado a este punto do debate, imos xa coa derradeira das intervencións dos candidatos aquí presentes. Xa saben os candidatos e candidatas unha mensaxe en positivo, unha mensaxe, o que digo sempre, limpa, sen acusacións ou ataques ao resto de candidatos ou forzas que concorren a estas eleccións municipais. Imos comezar co candidato de Esquerda Unida. Ten vostedes es derradeiros 60 segundos a aquela cámara. Nesta última intervención quero dirixirme á audiencia para solicitar o apoio, pero non o apoio simplemente para as eleccións do próximo 28 de maio, sino o apoio para transformar a política de Boiro dun modo profundo e duradeiro. Precisamos políticas que faciliten o acceso á vivenda, reformas urbanísticas que devolva o espazo público e as rúas ás persoas. Precisamos políticas sociales e de conciliación que permita ás familias afincarse en Boiro e así por fin crecer demográficamente. Pero, sobre todo, temos que prepararnos para facer frente ao envellecemento da nosa poboación. Na actualidade hai máis de 4.200 persoas en Boiro que teñen máis de 65 anos. É o momento xa de crear servicios de atención e as infraestructuras. Grazas, señor Sieira, xa completou o seu tempo. Imos co minuto final da candidata de Boiro Novo, 60 segundos, aquela cámara. Bueno, pois boa noite. Nestes días van a chegar á casa de Boiro Novo 2 documentos. Un, precisamente, é todo o que fixo o noso grupo en só ano e medio. Unha única concelleira que non tivo dedicación exclusiva no noso concello, rendindo contas de todo feito neste ano. Ao carón van chegar o programa electoral de Boiro Novo. Si fomos quen de poder facer todo isto en ano e medio e nestas circunstancias, ese precisamente vai a ser o val para cumplir todo o que está neste programa. Para iso contamos con vós, para iso contamos co voso voto para seguir avanzando nas políticas de progreso que Boiro precisa. Contamos contigo para facer máis. Grazas, señora Torrado. Minuto final para a candidata do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela cámara. Gracias. Xa nos coñeces o noso programa, sabes como traballamos, sabes que somos persoas coherentes, persoas comprometidas co pobo de Boiro e ca súa xente e persoas nas que poder confiar. O BNG o 28 de maio vai a sair a gañar, saímos a gañar e facémolo con toda a humildade, pero tamén coa máxima ambición, porque estamos en disposición de canalizar todo o voto descontento que hai na esquerda. O BNG vai a ser a forza que máis suba o 28 de maio para transformar Boiro en positivo e para mellorar a calidade de vida de toda a veciñanza. Xa sabes que o BNG lidere o goberno, depende de ti.
o 28 de maio vota BNG. Grazas, señora Suárez. Imos co minuto final do candidato á reelección, neste caso polo Partido Socialista. 60 segundos, saque la cámara. Boiro é un concello dinámico e en crecemento. Que sexamos un concello que crece en población non é casualidade. Que sexamos un concello que no que máis crece o Produto Interior Bruto, incluso durante a pandemia, tampouco é unha casualidade. Que se asenten e se creen empresas, que se cree emprego, tampouco é casualidade. Que Boiro conte cun dos mellores servicios sociais e educativos da provincia, que se aumenten os éxitos deportivos e que gañemos importancia no eido cultural, todo isto tampouco é casualidade. Veciños e veciñas de Boiro, aínda que con todas as dificultades que nos atopamos nestes 4 anos, Boiro medra. Boiro medra en datos poblacionais e en datos económicos. E medra non por casualidade, medra porque que fai 4 anos en Boiro goberna o Partido Socialista. Por iso vos pido o vosso apoio vindeiro 28 de maio. O Boiro que ti queres. É posible. Entre todos podemos logralo. Grazas, señor Romero. Completamos a rolda final co candidato do Partido Popular. Remata o candidato popular por ser a forza máis votada no 2019. 60 segundos, saque la cámara. Moitas gracias. Eu pido o voto para a miña candidatura porque hoxe somos a única forza política capaz de reconducir o rumo dun concello á deriva. O Partido Popular é garantía de goberno para as persoas. Sempre que fomos chamados a gobernar, respondimos, melloramos os servicios, voltaron as inversións e o crecemento para o noso concello. Somos xente fiable. Con nós, a residencia a terceira idade, a nova escola infantil e o novo centro de saúde serán unha realidade, ao igual que as inversións en infraestructuras deportivas. Co Partido Popular rematarán as persecucións a colectivos, clubs e empregados municipais. Co noso concello voltará a ser un lugar seguro e libre, onde ninguén sufrirá maltrato institucional. Con nós non hai pacto de perdedores, porque entre todos faremos un Boiro máis grande. Grazas, señor García, e grazas aos 5 por participar esta noite neste debate que organizamos aquí en Canal Rías Baixas, e de novo lamentar a ausencia de José Antonio García, o candidato de Iniciativa Cidadá de Boiro, que, alegando cuestións de traballo, rexeitou participar neste debate. Tampouco quixeron dende esta formación asistir a través do seu candidato número 2. Marchamos e facémolo, ademais de fin de semana, coa vista posta tamén nas vindeiras citas que teñan aquí en Canal Rías Baixas. Xa se están a ver aí en pantalla. O luns estamos no Concello de Marín cos candidatos e candidatas deste municipio. O martes é a quenda do Contrastes Ribeira e o mércores Contrastes Vila García. Xa ven que estamos camiño xa desa cita coas urnas do vindeiro 28 de maio. Por certo, xa estamos a traballar aquí en Canal Rías Baixas nese programa especial que lles imos ofrecer en directo dende as 8 da tarde nesa xornada electoral, con toda a información e todo o seguimento dos resultados nos 30 concellos que son protagonistas aquí en Canal Rías Baixas. Graciñas, pasen boa fin de semana.